Están a escoitar as bombas que este mediodía deron inicio ás festas da Ascensión 2017. Saúdos, que tal, como están? Neste 24 de maio arrancaron os festexos máis picheleiros e senlleiros da cidade. E como é tradición, xa o veñen de ver, comezaron cas bombas de Palenque. A continuación non podían faltar os cabezudos que percorreron as rúas do casco histórico. A mítica comparsa deleitou a veciños e turistas nunha mañá abafante na que as temperaturas acompañaron a salir á rúa para comezar os festexos. As festas continuarán esta noite co primeiro dos concertos, o de Los 40 Trending on Stage, na Praza da Quintana. Ali actuarán, entre outros, Miss Cafeína. Uns festexos que deixarán, ademais, citas ineludibles como a Feira a Cabalar, a Festa dos Maiores ou o Torneo de Chave. Hoxe, Hostelería Compostela falaba de moi boas previsións para estes días tan importantes en Santiago. Afrontamos as festas da Ascensión con moi boas previsións. Tamén vai a facer bastante bo tempo, co cal os hotéis estaremos cheos, pero tamén se poderán disfrutar das terrazas e de todo o que é a oferta hosteleira de Santiago. Temos moi boas perspectivas para este fin de semana. Pois precisamente, co ambiente que se agarda nas vindeiras noites, o sector hostaleiro o completo da man do Concello pon en marcha a terceira edición da campaña Na Rúa Fala Baixiño. O obxectivo é concienciar os seus clientes da necesidade de respectar os veciños nas noites de marcha. En datas como esta, na que se adoita saír máis polas noites, o sector non quere que haxa conflito cos veciños que están a descansar. É por iso que veñen de unir forzas xunto co Concello para sacar adiante a campaña Na Rúa Fala Baixiño. Esta campaña pretende concienciar, mitigar e reducir os distintos ruidos que se producen na rúa, tentando favorecer a convivencia e o descanso dos veciños. Con este obxectivo, programáronse unha serie de actuacións anuais que inciden sobre todo nas épocas de maior afluencia de visitantes a Santiago, nas distintas celebracións e nos distintos festexos, como son no inicio do ano, no primeiro do mes de xaneiro, como data de inicio de campaña, nos días previos ao entroido, nas vésperas de Semana Santa, antes das festas da Ascensión, que xa é o momento no que presentamos a presente campaña, antes das festas do Apóstolo, o inicio do curso académico e as datas previas ao Nadal. Esta medida, que xa se fixo noutras dúas ocasións, conta desta vez con todas as asociacións de hostalería do sector que achegarán 16.000 euros para comprar material que se vai repartir nos bares, pubs e restaurantes. A parte xa de que haxa os cartaces identificativos en cada sitio, que haxa un decálogo cunha boa praxis de conducta no que é na rúa, por exemplo, nas mesas das terrazas ou nas barras dos locais, pois en todo momento se este vendo algún identificativo, como son os pousavasos, como poden ser bolígrafos identificativos da campaña, teñer unhas camisolas nos locales, tanto na porta como os camareiros dos bares, que a campaña identificativo. Dependendo da época do ano, o material a repartir vai mudar. Por exemplo, no inicio do curso distribuiránse separadores de páxinas ou carpetas e no entorno do antroido haberá caretas e guirnaldas cos motivos da campaña. Todo isto mesmo día no que se cumpren 2 anos das eleccións municipais de 2015 que se saldaron ca chegada do Goberno de Compostela Aberta. Estamos, polo tanto, no ecuador do mandato do equipo de Martiño Noriega, un alcalde que lle causa aburrimento ao voceiro do PP. Así o afirmaba esta mañá Agustín Hernández durante a presentación dunha nova campaña que van levar a cabo os populares baseada no diálogo cos distintos colectivos da cidade. O PP quere achegarse máis á cidadanía e coñecer de primeira man as súas necesidades e inquedanzas. É por iso que o Grupo Popular pon en marcha a campaña Conversas no Camiño, coa que queren achegarse aos distintos colectivos veciñais e diversas asociacións para tomar nota do que agardan os composteláns dos seus representantes políticos. Imos percorrer todas as asociacións, as empresas, todos os recunchos da nosa cidade, cun obxectivo claro, e en primeiro lugar é poñer as nosas persoas a disposición das necesidades da xente, eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, para coñecer as súas inquedanzas, as súas intranquilidades, o que demandan do Concello.
Así o PP ten previsto elaborar un programa de goberno que recolla as demandas da veciñanza grazas a estes diálogos e que o voceiro popular considera que a cidade necesita un cambio despois de 2 anos de goberno de Compostela Aberta tras as eleccións celebradas o 24 de maio do 2015. Para Agustín Hernández, o alcalde aburre. Agora, pois, a sensación que me traslada o alcalde é de, o digo sin acritude, de aburrimiento, cansino. A verdade é que para min foi unha decepción nese aspecto, probablemente porque no 2015 non valorei, pois nin dediquei tempo a pois analizar a súa personalidade, non? Agora, lóxicamente, despois o roce fai o cariño, non? O Grupo Popular cree que a cidade está parada sen políticas culturais, turísticas nin sociais. De feito, o PP ten solicitado un pleno extraordinario para consensuar un plan de acción pros 2 anos que quedan de legislatura. Pois o alcalde amosouse satisfeito con estes 2 anos de mandato. Lonxe da visión dos populares, Martiño Noriega cree que a súa xestión foi polo camiño agardado e lamenta que Agustín Hernández non teña a memoria suficiente para lembrar como estivo a cidade nos 4 anos nos que gobernou o PP. Entendo perfectamente que o Partido Popular é antitético a Compostela Aberta, que ten que facer crítica, ten que fiscalizar, e a nos unha oposición que fiscalice e faga crítica tamén nos axuda a ser mellores. Pero eu, o que non pode ser é o principio de Bangal con Agustín Hernández, non? É dicir, sempre negativo, nunca positivo. Sí que o vexo últimamente, o vexo moi enfadado, está todo o día aí taciturno, todo o día enfadado, todo o día contra el mundo, non? Achegámonos agora ata o reitorado da Universidade, que os vindeiros 10 e 11 de outubro celebrarase na Illa da Toxa a 20ª edición do Foro Acui. Trátase dun evento que trata de reflexionar sobre os recursos mariños e a acuicultura. O Foro dos Recursos Mariños e da Acuicultura das Rías Galegas, Foro Acui, celebra este ano a súa 20ª edición. Terá lugar entre os días 10 e 11 de outubro na Illa da Toxa e tratará de reflexionar sobre os recursos mariños e a acuicultura. Dende a Xunta agradecían que se celebren este tipo de iniciativas e por iso dende a Consellería do Mar contribuíron ao seu financiamento con 16.000 euros. A subdirectora xeral de Acuicultura da Xunta, Ángela Vázquez, explicaba que moitas das mesas de traballo porán o foco na acuicultura ecolóxica, agora en pleno auxe. A acuicultura ecolóxica certo é que ten un desenvolvemento recente. Non obstante, en apenas unha década foi ampliando moitísimo o seu potencial e foise consolidando nos distintos mercados. Entre os diversos motivos que explican o auxe desta actividade, atópase a grande capacidade que ten esta actividade para dar resposta ás demandas, digámoslo así, dun novo tipo de consumidor. O foro acollerá durante as 2 xornadas varias mesas de traballo, conferencias maxistrais e tamén se presentarán traballos en panel e se propiciará a participación de empresas relacionadas co sector para expoñer os seus produtos e actividades. O Grupo Teatral Chévere cumpre 30 anos e para celebralo vai representar entre 1 e o 20 de xullo 3 pezas do seu antigo repertorio. Río Bravo, Annus Horribilis e A outra noite foron as elixidas para conmemorar as 3 décadas de vida da compañía. O Grupo Teatral Chévere nacía en Galicia no ano 89 dende entón non deixou de colleitar éxitos como Premio Nacional de Teatro no 2014 e de actuar en centos de povos e cidades de toda Galicia, España, Portugal e varios países europeos, latinoamericanos e africanos. Tras 3 décadas sobre os escenarios quixeron celebralo e por iso representarán 3 obras antigas durante os días 1 e 20 de xullo. E vamos a montar Río Bravo, vamos a montar Annus Horribilis, e vamos a montar a outra noite no País dos Ananos, que son 3 obras musicais, 3 obras gamberras, 3 obras que se aproximan desde miradas distintas, pero moi críticas ou moi gamberras. Dende a compañía teatral queren tamén con esta celebración reivindicar máis cultura galega en galego, pois din que empregar a nosa lingua durante estes 30 anos non lle supuxo ningunha barreira. É un chamamento tamén a que é posible en Galicia manter proxectos tan comprometidos ca cultura galega e en galego e malia todo, o contexto hostil e como lle queiramos chamar, é posible cumplir 3 décadas, seguir para adiante. Fai nos falta reivindicar unha esperanza de vida cultural maior en Galicia. A obra Río Bravo representarase no Teatro Principal, Annus Horribilis no Auditorio de Galicia e A outra noite na Praza da Quintana.
Imos agora ata o Museo do Pobo Galego, onde continúa en marcha o proxecto Teño unha peza, unha iniciativa ca que se conmemoran os 40 anos do museo. Desta vez a protagonista foi a xornalista Tareixa Navaza. O Museo do Pobo Galego segue a celebrar por todo alto o seu 40 aniversario. Na programación do centro cabe salientar o programa Teño unha peza, no que persoeiros de distintos ámbitos da vida social, empresarial e cultural amosan dun xeito distinto algunha das pezas cas que conta o museo. Onte puidemos escoitar a Tareixa Navaza, a xornalista escolleu unha vasilla. En clave deportiva, rematada a temporada para o Compostela, aínda quedaba algún acto pendente. É que hoxe o xogador Lucas Díaz recibiu o premio que outorga Mau como xogador 5 estrelas da temporada. O Compostela rematou a temporada na terceira división no 7º posto da táboa despois de estar preto de entrar no play-off polo ascenso. Unha vez anunciada a renovación do adestrador Iago Iglesias e co reto do presidente de acadar logros maiores na vindeira campaña, xa só faltaba un acto. Mau, patrocinador do club, entregou na tenda oficial da entidade, o Rei Centolo, o seu premio 5 estrelas ao mellor xogador da temporada. O porteiro Lucas Díaz foi o elixido pola afección. A verdade que moi contento. Éramos varios compañeros nominados, penso que calquera do que estábamos podíamos levar e, moi agradecido á xente que me votou por levar este premio. Creo que empezamos aí un poquinho irregular, sobre todo fora da casa, creo que nos costou, pero pouco a pouco fomos, penso que de menos a máis e creo que acabamos ben a temporada. Pasoume un poquinho como equipo, penso que empecé, tuve que adaptarme á categoría, eu nunca xogar en terceira, poquinho a pouco fun ganando minutos, ganando confianza, creo que me axudou e creo que a temporada acabei na ben. O tempo comeza a empeorar o xoves á tarde. Todos os detalles de seguido grazas a Meteo Galicia. O xoves teremos ceos cubertos, con chubascos máis probables e frecuentes á tarde nas provincias de Lugo e Ourense. As temperaturas non terán cambios, aínda que se rexistrarán lixeiros descensos nas Rías Baixas e ascensos no norte da provincia de Lugo. O venres aumentará a inestabilidade. Deste xeito os ceos presentarán intervalos anubrados e chubascos, máis probables no sur e oeste pola mañá e que se xeralizarán pola tarde. As temperaturas tanto mínimas como máximas van descender e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. Os sábados ceos permanecerán parcialmente cubertos, con chubascos ocasionalmente de carácter tormentoso. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas quedarán sen cambios significativos. O vento soprará frouxo do nordés na metade norte e de dirección variable no resto. O xoves en Santiago os ceos alternarán nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas máximas baixarán ata os 29 graus e as mínimas ata os 17. O vento será feble de dirección variable. O venres os ceos estarán anubrados con chubascos pola mañá e cara tarde irán desaparecendo. As temperaturas máximas baixarán ata os 22 graus e as mínimas ata os 14. Os ventos soprarán febles do nordés. Os sábados ceos permanecerán anubrados durante toda a xornada. As temperaturas máximas subirán ata os 23 graus e as mínimas ata os 12. O vento soprará feble do sudoeste. Toca botarlle unha ollada a nosa axenda cultural con moitas actividades interesantes para o seu tempo de lecer.
Estas foron as noticias máis destacadas do mércores en Santiago. Agora toca facer balance destes 2 anos de goberno nos debates de Correo Televisión. Silvia Castiñeiras modera a mesa na que estarán a voceira do Grupo de Compostela Aberta, Marta Lois, o concelleiro do PP, Alejandro Sánchez Brunete, o voceiro do PSOE, Paco Reyes, e o portavoz do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos o venres, que teñan unha feliz xornada e unhas boas festas da Ascensión.